Sedín, a propia proposición non de lei publicábase en setembro este novo decreto que vai retirar un dereito sanitario máis, o dereito ao acceso gratuito ás medicacións de farmacia hospitalaria dispensadas ambulatoriamente. Pouco despois, a Consellería comunicou que todavía non se ían poñer en marcha as medidas por falta de adecuación. Nos din, polo tanto, que teñen que facer, ademais, máis gasto para adecuar as farmacias hospitalarias e os sistemas informáticos a esta nova medida. Polo tanto, un gasto máis que tamén sae o peto común, o peto dos cartos públicos. Semella que vai a estar disponible, segundo a Consellería, a principios de ano. Sen embargo, nada sabemos de nesta Cámara, nin fora dela, como vai funcionar, nin canto vai a ser o custe de aplicar esta medida. Porque, ademais de ser unha medida, obviamente, cruel e innecesaria, é unha medida ineficiente, recoñecido xa pola señora ministra, que indicou que non ia producir aforro ningún, que non era unha medida recaudatoria. Efectivamente, non se vai a recadar moito máis con esta medida. Sen embargo, para as persoas que teñen que pagar este novo repago, vai supor un prexuízo importante. Independentemente do que se lle suba, porque en Galicia non pagábamos nada, polo tanto, calquer céntimo, un só céntimo que se aumente, é xa unha medida negativa para o peto das galegas e galegos. Iso de que a medida se fai, como se dixo aquí, para igualar os territorios do Estado, no que un se pagaba e noutros non, xa dixen outro día, dende logo a excusa máis mala que podían poñer. A verdade é que xa non poden enganar a ninguén. Para igualar as prestacións do conxunto do Estado non fai falla estender por repago, simplemente poderían ter eliminado daquelas comunidades onde sí se aplicaba, en vez de estender o repago, estender a gratuidade. Razóns, a verdade, que tiñan de sobra. Primeiro, por ineficiente, que xa o recoñeceron, por ineficaz e, ademais, por discriminatoria coas persoas máis enfermas. Sen embargo, prefiren estender o repago a toda a poboación e o conxunto do Estado, porque esa é a súa política. É evidente que é unha perda de dereitos, porque antes, se non se estaba a cobrar con anterioridade e agora hai que aportar a maiores, pois é unha perda de dereitos e un claro repago. O problema é que non se trata só dun céntimo, señorías. O problema é que son, ademais, 4,2 € por envase. E, a verdade, non sei como van a facer, pero ainda que vostedes o incluísen no tope de repago, como xa insinuaron aquí da farmacia ambulatoria, igualmente estarían introducindo un repago. E, polo tanto, igualmente esta medida vai ser nefasta para os petos das persoas. Porque vostedes frivolizan cos seus repagos e cos seus impostos a quen menos ten. Onte, por exemplo, no debate orzamentario, dicía a señora conselleira de Facenda, que agora mesmo non está, frivolizaba coa suba do canon do lixo, por exemplo, dicía que total só ia ser 1 €. E eu penso que debería darles vergoña este discurso. 1 €, señorías, vale 1 litro e medio de leite. 1 € valen 2 paquetes de espaguetis. 1 € vale 1 kilo de azúcar, 2 kilos de fariña. Non se pode frivolizar coa fame. Non se pode frivolizar o valor dun 1 € para as familias e para o peto das galegas e galegos. É probable que vostedes nunca tiveran que ir a facer a compra, probable, contando as moedas do peto para ver se se podían permitir comprar todo o que necesitaba. E ao chegar a caixa, ter que deixar produtos porque non lle chegaban os cartos. Non frivolicen co valor dun 1 €. Non frivolicen coas subas que vostedes esperan cos impostos e cos repagos. Porque vanse sumando dun lado e outro. E a xente, a verdade, que xa non pode máis. O señor Santalices frivolizaba tamén o outro día co repago da farmacia ambulatoria dicindo que só eran 3 €. Señorías, non é admisible ningún céntimo de repago por dereitos que xa estamos a financiar cos nosos impostos. Onte a conselleira dicía que priorizaban en gasto social. Alguén debería pasarle os apuntes de economía, porque a verdade é que non se entera de nada. O que priorizan chamase artigo 135 da Constitución e é o máis social que vostedes poderían ter parido. Vostedes escolleron estar ao lado dos poderosos e o peor de todo que fan intentando enganar, dicindo absolutas falacias como onte, cando se dixo que estaban vostedes creando hospitais públicos e prazas en centros de día. Por favor, todo o mundo sabe que é falso, que non están a construir ninguna praza pública, se cabra privatizada ou privada. Vostedes escolleron facer pagar a crise a que non orixinou e salvar aqueles que causaron, que son os especuladores e o capital financiero. Eses son vostedes, os amigos do capital e, polo tanto, os inimigos da clase obreira. Muchas gracias.